parece una tenza de vizosos labradíos, un recanto fluvial agrimado por dos ríos con historia, con historia. Eu son Balbino, un rapaz de aldea, como quien dis, un ninguén. E ademais, probe. E sempre tiñas gañas de algún día regalarche algo, de tererche algún regalo que fose especial. Empecé aquela vez coas tres bolboretas do libro Cantarolas. Na volta do regueiro reboan tres bolboretas, unha branca, outra azul e outra amarela. E todo empezou así como unha ilusión, pouquinho a pouco. E para min tamén é unha ilusión que pouco a pouco se vai facendo realidade. Gracias a túa axuda, a colaboración toda que tiveches no proxecto dende o principio, este proxecto que non é meu, que é un proxecto de todos, no que ti xa, en primeiro lugar, xa puxeches o título, me parece fermoso, un canto a lembranza, a lembranza daquel neno que tivo que irse marchar daqui. Ese neno que me sentín tantas veces identificado, supoño que moitos nenos galegos, falando da nosa raíz, non, da aldea, desa vida no campo. Para min vai ser sempre moi entrañable a túa iniciativa, a túa idea de convertir en cancións esos poemas, e logo a inclusión, parte de dibuixos, eso que imos conseguir, desas fotografías familiares miñas. É un álbum familiar convertido en música, ademais. Adiante, Mari Pepa. No adro silandeiro, cuberta cunha lousa ben labrada, descansa, disque en paz, Mari Pepa arteada, miña boa. Que o mesmo mar abraza.